Un dos problemas que temos as mulleres, e acaba de salir nun estudio do FECIT, é que como que non se nos xuzga polo que contamos, senón moitas veces polo que levamos. Por exemplo, fai pouco estuvo unha divulgadora que traballa no CENIO, nun programa da televisión española, da Revuelta, e o día seguinte os titulares non era o que dixo, era los zapatos que llevou esa investigadora. Que a Sociedade Española do Estudio da Obesidade recoñézate como Rising Star, que como unha estrela emerxente dentro do campo, é moi importante, porque moitas veces nesta sociedade sempre intentase priorizar aqueles que xa teñen unha traxectoria moi consolidada, pero tamén é importante que aposten por estas novas xeracións que estamos intentando, pouquiño a pouco, facernos un oco na sociedade. Por exemplo, esa foi moi importante, ese recoñecemento. Tamén para min o Premio de Entre Mulleres que recibín o ano pasado polo Concello, porque realmente que a túa cidade te recoñeza e que vexa que todos os que estás facendo no laboratorio pois é importante, tanto para a ciencia como para a sociedade. Para min o máis bonito do laboratorio é que non hai un día igual. Eu vou a traballar e cada día atópome con problemas diferentes, problemas que resolver, non problemas de que sexa un problema ir a traballar. Entón penso que o que lles quero transmitir é iso, que se eu, que fai uns anos estaba no voso instituto, ao final dediqueime á ciencia, se vos queredes, é unha carreira que tedes que dedicarlle moito tempo, esforzo, pero como a moitas outras, pero que ao final é moi doado e moi agradecida, pois esos descubrimentos cando vemos que o que estamos estudando funciona e que ten unha aplicabilidade é moi enriquecedor. Entón, eu anímovos a que loitedes e que se realmente queredes ser científicas ou científicos que con esforzo, se o conseguim, vos tamén podedes.